Gracias, presidenta. Fai unhas horas vivimos un espectáculo lamentable nesta Cámara, debatindo a creación dunha comisión de investigación da adxudicación, da construcción e da xestión do novo hospital de Vigo, deste desastroso hospital. A máxima responsable da nosa sanidade, vostede, señora Mosquera, non estaba presente, non tivo a dignidade de estar escoitando o debate. Nin vostede, nin o presidente tivo a dignidade de estar nesta Cámara. Cree vostede, seguramente, que está por enriba de todo. Eu non sei quen se cree que vostede, pero voulle lembrar que vostede, como conselleira, é a máxima responsable, responsable da nosa sanidade, dos incumprimentos legais relativos ao novo hospital de Vigo, responsable se hai contaminación no hospital, responsable se algún día cae o hospital enriba dos pacientes e dos traballadores e traballadoras. E, sen embargo, permites estar ausente como vostede se permitiu un día dicir que era conselleira da pública e da privada. Vostede, señora Mosquera, é prácticamente un cadáver político. Políticamente está vostede morta. E é porque a súa xestión está morta. Porque xa non ten nada vostede que aportar. Porque, ademais, o cheiro da súa xestión xa non se disimula con nada. E é vostede xa soamente a conselleira da privada. E vamos a facer breve introducción histórica, xa que a vostede lle gusta tanto. Vai a ser breve dos últimos anos, porque senón non me daría tempo. 13 de decembro de 2013, multitudinarias manifestacións na rúa Vigo, 50.000 persoas en contra da súa xestión, cunha folga de 2 días que en algún centro chegou pois incluso a cubrir un 80% de seguimento. 14 de febreiro de 2014, 5.000 en Pontevedra. 13 de febreiro de 2014, 40.000 persoas nas rúas de Vigo. 26 de marzo de 2014, voltamos a ir ás rúas contra a súa política. Un de xullo de 2014, concentración diante do Hospital de Vigo pola privatización do novo hospital. 9 de outubro de 2014, manifestación multitudinaria en Vigo. 11 de decembro de 2014, manifestación en Vigo contra a privatización do novo hospital de Vigo, da cociña, da lavandería e do mantemento de todas esas persoas que vostede vai enviar á rúa. Folga nos centros de traballo. Febreiro de 2015, folga do persoal médico no Hospital do Meixoeiro. Febreiro de 2015, folga de fame en Povisa polos despedimentos. 19 de marzo de 2015, manifestación en todas as comarcas, tamén contra a Lei de Garantías Sanitarias e contra as súas políticas privatizadoras. 3 de setembro, 200.000 persoas nas rúas de Vigo, unha marea humana, berrando, pedíndolle a súa dimisión. É por iso que eu considero que vostede xa un cadáver político. Nin siquiera está aquí o presidente da Xunta para defendela. Acaban de votar vostedes en contra de investigar, de dar información ás galegas e galegos do que está a acontecer. Acaban de votar a pesares de todo o que se acaba de relatar aquí. Por suposto, non saíron fora a falar cos traballadores e traballadoras que, como espartanos e espartanas, aguantaron baixo a chuvia a dignidade que teñen e que vostede lle falta. Poñen na súa boca continuamente os profesionais, pois aí fora había 7 autobuses de profesional dos hospitais de Vigo e vostede non estaba aí para sair e falar con eles. E estes deputados e deputadas non estaban aí para sair e falar con eles. Vostede enviou, ademais, en moitas ocasións a reprender os traballadores e traballadoras. Por exemplo, Corpos e Forzas de Seguridade do Estado, 2013, interior do Hospital de Ferrol, contra os traballadores e traballadoras que protestaban. 2014, Forzas e Corpos de Seguridade no interior do hospital, cando os traballadores e traballadoras estaban en folga e defendían os postos de traballo, en Vigo, perdón. Xaneiro de 2014, un tribunal denunciou o desvío de poder no ascenso do seu marido. Marzo de 2014, vostede prorrogou o contrato de obra do novo hospital de Vigo cando xa non cabía posibilidade de prórroga. Xuño de 2014, admitiron 5 anos de deixadez no Hospital do Meixoeiro, no que chovía incluso nos quirófanos. Aprobaron a Lei de Garantías Sanitarias para facilitar a privatización no 2014. Vostede fixo no verán de 2014 unha nefasta xestión no caso do ébola. Falla de información, falla de materiais, falla de seguridade.
2015, vostede ocultou o informe da Comisión de Bioética que falaba das desigualdades na sanidade. 2015, vostedes votaron en contra de proporcionar tratamentos ás persoas enfermas de hepatite, igual que votaron en contra de dotar de hemodinámica 24 horas de radioterapia aos veciños e veciñas de Lugo. Por eso, vostede, un cadáver político. Estes son exemplos dunha xestión nefasta na sanidade pública. Señora Mosquera, vostede que se permite chamar analfabetos sanitarios os galegos e galegas é a responsable dun hospital desastroso cun coste multimillonario. Os traballadores e traballadoras nunha intervención fai pouco que tiven pois nun acto en defensa da sanidade pública nos dicían: pedimos 9 salas de aillamento con antesala, con zona para cambiar sus familiares, con cristal na porta para saber se os pacientes estaban ben. Fixeron son 6 salas estándar, sen antesala, sen cristal na porta, sen sistemas de presión. Aí pasan, señora, meses, persoas que están aisladas sen poder sair. Teño unha compañeira que superou un cancro que cando estaba oindo isto, estivo 4 meses en aislamento, choraba. Dinos as matronas, hai 4 plantas de distancia entre a zona de paritorio e o quirófano. Os voces de xenicoloxía non teñen nin baño. O cuñero, onde se lavan as cuñas con orina e con excrementos, lávanse en frente onde se lavan os cirusáns que entran para os partos. Os cirusáns teñen unha piletiña cunha villa para lavarse antes de entrar o quirófano. As salas de dilatación non teñen lavabos para lavarse de fluidos e de sangre. Señora Mosquera, os tubos neumáticos atáscanse, o hospital está sucio, hai ratos, non hai maquinaria, non hai guindastres, móvese os pacientes a pulso como fai 40 anos. O arquivo de mostras de anatomía patolóxica está, nos dicían, nun cuarto escuro, con goteiras, humidades e baixo chave da concesionaria. Chegaron a relatarnos que, por mor de non poder acceder ás mostras, tratamentos de pacientes oncolóxicos que tiñan que ser revisados, segundo as mostras de anatomía patolóxica, retrasáronse 10 días. 10 días. A resonancia magnética faise nun camión, abrir un hospital sen TAC. Cada vez que un paciente, independentemente do seu estado físico, necesita unha resonancia, hai que trasladado coa cama ou coa camilla adentro do camión, sacalo da planta e metelo no camión. Eu non sei se iso é a normalidade no seu mundo. O hospital non ten laboratorio central. Cada analítica, cada día que hai que facer, hai que trasladala cun transporte, por suposto, privado. Todo isto o denuncian eses e esas os que vostede chamou irresponsables por manifestarse o día 3 nas rúas de Vigo. Eses mesmos traballadores e traballadoras que estaban baixo a chuvia esperando unha decencia que vostede non posúe. Non queremos panfletos, señora Mosquera. Queremos que nos explique todo o que acabo de contar. Que nos explique os recortes en quirófanos, nas camas. Que nos explique onde está ese informe o que vostede fixo de referencia de Pricewaterhouse, que costou 220.000 euros e que está desaparecido. Que nos explique, se o ten aí, pois agradecida, me fai unha copia e me deixa no meu escano. Que nos explique mediante que tipo de contrato Galaria asudicou a unha empresa creada con 3.000 euros no domicilio de Ana Sánchez, esa oficina técnica. E que nos explique por que, a pesar de todo o que acabo de relatar e acaban de relatar o resto de voceiras, acaba de anunciar o xerente precisamente que os traslados se reanudan o luns. E explíquenos tamén, obviamente, por que sigue aínda aí sentada. Para Sonia. Señora Solla, non lle...